Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela. Saúda vos Ramón González, con Matías Nicieza, como sempre no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil, pois que está a gravar este programa para que o poidades ver na canle de YouTube do Pescados Rubén. Bueno, pero o Pescados Rubén masculino vai ter que remontar ese 1-0 a favor que trae o Betis a Burela despois da derrota en Sevilla no primeiro partido da eliminatoria. Os discípulos de Juanma pois cederon nos minutos finais dun duelo igualado, parello, e van ter que gañar o vindeiro venres en Vista Alegre para seguir nese playoff, nesa loita polo ascenso de categoría a primeira división. O cadro feminino, pola súa banda, pois fixo os deberes e bateu ao Leganés contundentemente, 8-3, aínda que os seus rivais pois, na pelexa polo título tampouco fallaron nesta pasada fin de semana. Hoxe imos analizar en Xogo Bonito eses dous encontros, imos falar tamén da convocatoria de Nito coa selección española sub-18 e tamén abordaremos a victoria do Porto de Burela Xuvenil en Oroso, que lle vale para seguir na fase de ascenso á Liga Galega e que lle fai estar un pasiño máis preto. Quedan outros dous para estar na competición autonómica. Antes de entrar en faena, imos saudar aos nosos convidados de hoxe. Pope, boas tardes. Boas tardes. Boas tardes, Nito. Boas tardes. Imos empezar por ese partido de Sevilla, por ese Real Betis 2, Pescados Rubén 1, os goles dos locais, adiantou Eric Pérez ao Betis no minuto 7, empatou o propio Pope no 22 para o Pescados Rubén Burela, e Rubén Cornejo cun golazo pois decidiu o partido no minuto 34. Unha maniobra individual de Rubén Cornejo, como dicimos, pois tirou pola borda o traballo do Pescados Rubén en Sevilla. O cadro andaluz pois levou un partido, como dicimos, igualado, parello, con moita tensión e moito respecto entre os dous equipos, pois que miraron, por suposto, de non cometer erros nun partido tan importante. O próximo venres o cadro burelés pois xógase a vida en Vista Alegre a partir das 9 da noite. Haberá festa laranxa no pabillón desde 2 horas antes, desde as 7. E bueno, pois como dicimos, o equipo local está obrigado a ganar ao Betis para forzar o que sería o terceiro definitivo encontro, que sería, como sabedes, de novo en Burela, de novo na Bombonera, o domingo desde as 6 da tarde. Para os interesados en acudir a ese partido, que esperamos que sexades moitos, todos os que collades no pabellón, xa está habilitada a venda anticipada para o encontro do venres aténdenvos mañá, pasado mañá. Lembrades que xoves é festivo e Día das Letras Galegas, pois en horario de mañá, das 10 da mañá ás 2 da tarde, e tamén en horario de tarde de 4 a 7. O venres tamén podedes adquirir as vosas entradas, só que solamente en horario matinal. O precio para socios é de 5 euros, de 10 euros para non socios, e os menores de idade pois van pagar 2 euros. Bueno, rapaces, Pope, Nito, todo ou nada, non? Nesta vindeira fin de semana. Sí, sabemos que es un partido, como dice, de todo o nada y hay que jugarlo como si fuera el último. Esperemos que no lo sea, pero hay que jugarlo como si fuera el último. Y bueno, lo hemos hablado ya con el equipo que hay que dejárselo todo con cabeza, no, tampoco las ganas tienen que poder más que, o sea, no el desastre, tampoco hay que por culpa de las ganas hacer cosas que no hay que hacer, pero yo creo que el equipo llega bien. Es verdad que aparte de la derrota sacas cosas positivas también. No hicimos nuestro mejor partido y por lo menos estuvimos vivos durante todo el partido. Así que a darlo todo el viernes y esperemos que se llene el Vista Alegre. Uh -huh. Bueno, foi unha pena, non? Dices que non foi o mellor partido vos na tempada, así que se notou un poquiño os nervios, a tensión do partido, tamén o partido un pouco comeza a prol do Betis, marcan eles moi pronto, que se supoño que o reforza, pero tamén é unha pena, non? Porque o 2-1 chega nun momento que estades crecendo no partido, non? Sí, es verdad que, bueno, yo creo que en la primera parte nos pasan por encima, hay que decirlo, estuvieron mucho mejor y bueno, yo creo que salieron más, o sea, que quisieron más la primera parte y después en la segunda, los primeros 5 o 10 minutos salimos muy bien, metimos el gol y bueno, nos veíamos con confianza y cada vez atacando más y con más ocasiones y llega el segundo suyo y ahí como que fuimos un poco para abajo, ¿no? Un poco más atrás, no salíamos con la, Nos presionaban bien, no salíamos de allí, de la primera línea, así bueno, al final intentamos con portero jugador, pero tampoco tuvimos resultado. Uh -huh. Bueno, Nito, como viche o equipo? Falábamos antes un poquiño off the record antes de empezar o programa, que bueno, que lle costou un poquiño ao principio, tamén o decía Pop, non? Pero que foi de menos a máis, non? Sí, a ver, eles empezaron máis fuerte, como decía Pope na primeira parte. Empezaron con un pouco máis de ganas que a nós. Bueno, despois estuvo o partido moi reñido, o resto do partido moi igualado, eles tuveron bastante máis ocasión que a nós e metéronas. Despois defenderon tamén bastante e ganaron o partido por eso. Falábamos tamén de que, bueno, de que ao principio sobre todo costaba un poquiño suxetar a algúns xogadores, non? Por exemplo, Chano cada vez que recibía pasaban cousas, non? Bueno, sí, pero eu creo que Pope e Víctor, como os cierres que son, fixeron un bo traballo de cara a defender a Chano que cada vez que tiña o balón sabíamos que era un peligro, pero tamén non generou moito peligro á hora de cando estaba defendendo Pope ou Víctor. Falábamos dos detalles tamén antes de empezar xa o bonito, dos detalles como marcan os partidos. Antes do gol de Eric Pérez, ocasión clarísima de Chus solo diante do porteiro do Betis, de Raúl Jiménez. Sí, es verdad que tenemos dos o tres ocasiones antes de su primer gol y yo creo que en partidos así que se marcan por estos detalles, si metes primero es crucial, o sea, vale mucho porque después ya juegas con más tranquilidad, ¿no? Al principio como te cuesta más, no quieres cometer errores y bueno, ellos tuvieron la suerte de meter primero y también fue en un fallo de marca nuestro, de estrategia. Encima lo teníamos hablado, o sea que, pero bueno, ahora corregir errores y que no vuelvan a pasar el viernes. De todas maneiras, vos obviamente contades con moita máis información que os espectadores, non? Pero desde fora a maniobra do gol é espectacular, o sea, en tres toques cambian o balón de lado e rematan, non? Sí, a ver, al final el Betis es un equipo con mucha calidad individualmente. Y bueno, nosotros teníamos, ellos buscan mucho las voleas, tiro exterior, y justamente en esa jugada llegamos tarde a lo que es la volea, después mete el pase muy bien al segundo palo y el otro con nada más poner el pie ya mete el gol, ¿no? Pero bueno, es verdad que lo sabíamos y hay que mirar de corregirlo. Falabas de aspectos positivos, Pop, eu creo que hai varios a sacar. Precisamente eso, non? Como se dan as circunstancias do primeiro gol, da xugada de Chus de antes, que bueno, pois é difícil de dixerir, non? Fallar unha ocasión de gol e ao pouco tempo recibir un gol desa maneira, pero o equipo non se descompón e incluso na segunda metade sale moito mellor, non? Sí, es verdad que a ver, porque la primera mitad también, en el descanso sabíamos que la primera mitad, como si seguíamos así, no íbamos a sacar nada tampoco. Y bueno, Juanma también lo comentó y yo creo que el equipo entre nosotros nos animamos y bueno, salimos mucho más enchufados y yo creo que los primeros 10 minutos de la segunda parte se vio perfectamente. O sea, metimos el gol y tuvimos para meter dos o tres más. Uh -huh. Marcas Pop nesa xugada no minuto 22. Bueno, fálase moito, incluso falaba con Chus neste programa na previa, da experiencia neste tipo de partidos, bueno, pues de ter moitas batallas, digamos, acumuladas que poden axudar realmente dos xogadores novos, creo que fuste ti, Renato, por pillería, non? Marcades o gol un poquiño. Sí, yo lo tenía hablado con Renato. Es verdad que también Juanma lo había dicho, que teníamos que buscar mucho en la estrategia directa. Y bueno, encima también veo que el que me defiende nos suele defender también como un cierre y tal. Pero bueno, yo hago como el amago y lo tenía hablado con Renato que me... Es verdad que el pase es medio gol porque va tenso y yo con poner el pie ya va para adentro. Pero bueno, también no sirvió para mucho, así que a por más el viernes. Bueno, Nito, a xugada que marca o partido ese 2-1 de Rubén Cornejo, un golazo, non? Sí, a verdad, puxe casi na escuadra, e Edu non podía facer nada alí. Estuvo un pouco máis leixo da área, pegoulle moi fuerte e foi pa dentro. Porque ademais estaba. ben apretado, non? Había como catro xogadores do Burela Sí, realmente cerca. Tiña non? xogadores diante, Edu, encima. Nada, el con tirar xa arriba, gol. Unha xugada de un xogador clásico con centro de gravedad baixa, non? Maniobra moi rápido, dispara moi fuerte, non? Sí, a mí es un jugador que me gusta mucho. Yo coincidí con él también en Palma, o sea, cuando era Manacor. Y yo coincidí con él un año y es un jugador que a mí me gusta mucho. Y bueno, para mí el otro día, para ellos fue crucial. O sea, para mí fue el mejor. Es el que destacó más y lo llevó a la victoria también. Sí, porque levantou un poquiño o Betis cando xa estaba un Claro, poquiño cuando todo salió ambiente. Salió cuando tenía que salir. Y los jugadores en estos partidos que se tienen experiencia es lo que hacen. Bueno, hai que recuperar. En que vos fixo fincapé, Juanma? Falábasme de eso, de non perder a cabeza, non? Sobre todo concentración. Sí, nos ha dicho también que, bueno, eso, que las ganas no nos puedan, o sea, que tenemos que tener ganas, pero que tampoco vayamos sin cabeza, ¿no? Que todas las ganas las controlemos bastante con inteligencia. Y bueno, yo creo que al final motivación, yo creo que no hace falta meter motivación a nadie porque en un playoff y más en este partido que es todo o nada, yo creo que la motivación no hace falta, yo creo que cada uno va a dar lo máximo. Bueno, pois oxalá que se enche Vista Alegre, animámosvos, por suposto Tampouco hai que animarvos, como di Pope, realmente é un partido para vivir, para vibrar e para animar, para darlle moita enerxía, por suposto, desde o respeto máximo ao rival, ao Betis, pero darlle moita enerxía aos discípulos de Juanma. Imos falar cos nosos convidados dunha magnífica nova, neste caso, da convocatoria de Nito coa selección, é a sub-18, pois o peche burelés pois vai estar o 20 de maio en Castellón, concentrado desde o 20 de maio en Castellón o combinado español pois vaise enfrentar a Rusia en dous partidos amigables, vai ser un o 22 e outro o 23, en localidades da zona de Castellón. Bueno, é a segunda convocatoria de Nito este ano, pois este mesmo curso, creo que foi en febreiro, verdad, Nito? Sí. En febreiro. Pois o peche do Pescados Rubén pois xa participara nunha concentración en Eslovaquia coa selección sub-19. Bueno, digo, Nito, magnífica nova porque xa é a segunda vez, xa naide pode dicir, ninguén pode dicir que foi por casualidade, non? Si é unha segunda é que algo fixemos ben, non? Sí, a verdad, como dicen os entrenadores, é cousa do traballo. Bueno, moi contento por esa noticia. Bueno, sorprendeute un poquiño a chamada ou, bueno, pois... Sí, eu a verdad, sinceramente pensei que non iba a volver, sinceramente. Estaba en Sevilla cando me deron a noticia. Bueno, a verdad que me alegrei bastante. Bueno, vin un poquiño a lista de convocados dos teus compañeiros da selección. Destaca un nombre, non? É o porteiro que sorprendeu a todos na Copa do Rei, sobre todo o Barcelona, o porteiro do Zaragoza, Adrián Pereira, non? Sí, a verdad, tamén o vin cando a convocatoria. Bueno, a ver si para todo outra vez, como fixo na Copa. Un gustazo, non? Sí, a verdad. Poder, bueno, conocelo, a ver como é. E meterlle algún gol tamén. Tamén, nos entrenos tamén. Nos entrenos. Foi a revelación da Copa para xente que non, pois que non teña ese detalle, que non vira ese partido, pois un xogador revelación quizá da Copa de España, pois nun partido de cuartos de final contra o Barça no que parou todo un rapaz de, como digo, 18 anos. Quería preguntarlle a Pope, que tamén é internacional en categorías de base, non? Sub-18. Sub-18. Bueno, como viviche tú no teu momento esa experiencia e que lle recomendas un pouco a Nito? Bueno, yo la viví también, no, tampoco me lo esperaba, como Nito. Tenía 17 años, creo. Y bueno, me llamaban para el sub-18 cuando estaba en Manacor, Hospital de Málaga, de Llevant se llamaba. Y bueno, me sorprendió mucho. Es verdad que venía una temporada que había jugado bastante con el primer equipo, en primera y tal. Y bueno, me llevé también una buena, muy bonita experiencia. Y bueno, hay jugadores que están jugando en primera, que venían conmigo. Y bueno, con Nito tampoco, yo creo que tampoco tengo que darle ninguna recomendación, porque sé que él es un jugador con cabeza, vamos. Que sabe, yo creo que sabe llevar bien tranquilo y que disfrute sobre todo, que es lo que hay que hacer. Bueno, é unha guinda para unha temporada moi boa, supoño, Nito, dúas convocatorias coa selección e ademais ese campeonato de División de Honra Juvenil, non? Sí, a verdade é que non se pode pedir moito máis, porque todo o que xoguei máis ou menos casi todo ganei por ahora, máis ou menos. E bueno, pois a seguir así, intentarei seguir así. E ademais moitas convocatorias co primeiro equipo que supoño que sirven para aprender moito, non? Sí, a verdad, dáche moita experiencia ao largo dos anos e sigo aquí, bueno, intentarei seguir así, como dixe. Dese título co juvenil de División de Honra que foi xa fai un par de semanas, bueno, tiñedes que esperar o fallo do Santiago, non? Estiveran aquí Pitero, na verdade que non era moi optimista. Non, No, eu tamén pensei que non iba que non iba a fallar, sí. Non? Además estabades moitos equipos implicados, creo que erades catro, non? Sí, o Vigo, o Troula, Santiago e nosotros. Fallou o Santiago, e non fallastes vos, non? No, era un partido clave e además non era, xogábamos contra uns que non iban moi ben na liga. Eran colistas por alí. E bueno, fixemos o noso traballo, e campeóns. E celebralo con Pitero, non? Que non puido, sí. Non puido estar. Supoño que para el unha pequena faena non poder celebrar na pista con vos. Bueno, pero despois baixou e xa o celebramos. Resarceuse logo. Claro. Moi ben. Bueno, que crees que vos fixo un pouco gañar o título? Por que destaca ese xuvenil da División de Honra do Burela? Bueno, primeiro, pois, xogar ao fútbol sala todos os partidos. Despois ser regular, isto non ter casi ningún fallo durante a liga. Sacar puntos de todos os lados. Bueno, eso foi o máis importante que nos fixo ganar a liga. Bueno, pois, rapaces, foi un placer tervos aquí. Toda a sorte do mundo ese venres. E nada, pois que disfrutades do partido, que gañe o Burela, por suposto, e que o luns que vén poidamos falar dun terceiro partido e dun billete do Burela para a seguinte rolda. Ojalá. Muchas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Un placer. Bueno, despois de falar con Nito máis con Pope da actualidade do equipo masculino, desa convocatoria de Nito de novo coa selección española, imos falar agora do equipo feminino, que gañou con claridade 8-3 ao Leganés. Marcaron polas burelesas Julia, Bea Mateos en dúas ocasións, Cilene tamén en dúas ocasións, tamén Jenny por partida dobre e máis Judith. Os goles do Leganés de Ampi e de Lucía en dúas ocasións tamén. Bueno, pois o equipo que adestran Julio Delgado máis Lucas demostrou unha vez máis a capacidade goleadora, ata tres xogadoras marcaron, como digo, dous goles, e bueno, pois o Pescados Rubén afiánzase como máximo anotador da competición. A mala nova da xornada é que, bueno, pois todo segue igual pola zona alta. Futsi, Universidade de Alicante máis Gimber Roldán sacaron adiante os seus encontros e o conxunto laranxa pois segue a 3 puntos do líder, o cadro madrileño Futsi. Falábamos hai un minutiño con Julio Delgado antes do adestramento do Pescados Rubén Burela e isto nos contaba o adestrador. Julio Delgado, boas tardes, benvido a Xogo Bonito. Hola, muy buenas tardes. Bueno, que valoración fas dese partido do sábado? Bueno, la verdad es que fue un partido bastante completo en todos los aspectos. Creo que ofensivamente fuimos muy superiores, incluso llegamos muchísimas ocasiones. Y en el aspecto defensivo, pues bueno, yo creo que quitando el 1 contra el 1-1 que nos hicieron y luego enseguida supimos marcar la diferencia con dos goles más, pues bueno, creo que supimos llevar bastante bien el partido y me quedo con que se hizo un partido bastante completo. Uh -huh. Falas desa capacidade do equipo de marcar goles, impresiona, non? Esa facilidade, é o equipo máis goleador do que vai de competición, unha constante de toda a tempada. Sí, pero sobre todo este partido y alguno más, no muchos, que me gustaría que fueran más, pero sí se vio un juego muy combinativo en el que participan la totalidad de las jugadoras que están en la pista, con combinaciones entre dos, tres, incluso cuatro jugadoras. Y eso hace bonito este deporte, que no solo se recurra a la calidad individual. La verdad que vi ofensivamente un equipo muy bien el sábado. Uh -huh. Bueno, quizáis un pouco o lunar do equipo neste ano está sendo o aspecto defensivo, son 67 goles en contra, que un pouco o que marca a diferencia con outros equipos, non? Mirando as estadísticas, ese é un pouquiño o debe do Burela. Sí, mirado así, sí, la verdad es que miras los números y te dicen que somos un equipo que encajamos muchos goles. Pero bueno, también creo que somos de los equipos o el equipo que más apuesta y el que más quiere jugar la pelota, y eso pues bueno significa que cometes errores, porque bueno, lo mismo la creación que la destrucción. Y mientras otros equipos pues bueno, te esperan en media pista, te esperan tu error para poder conseguir un ataque, pues el Burela siempre está pendiente de querer el balón y de proponer fútbol sala. Y ese pues bueno, pues es un hándicap que tenemos que mejorar, pero bueno, estoy contento porque también muchos goles nos hicieron en situaciones de 5 contra 4, entonces pues bueno, es un dato estadístico, pero no es relevante del todo. Uh -huh. Bueno, falabas dun partido moi completo ofensivamente, defensivamente, un pouco que foi o que máis che gustou? Como he dicho antes, que lo que más me gustó, ya te digo que bueno, pues para que un equipo creo que es muchísimo más fácil verlo defender que atacar. Me gustó muchísimo cuando teníamos la posesión de balón, la movilidad que tuvieron las jugadoras sin balón, con él, y sobre todo la cantidad de combinaciones que hubo a lo largo del partido y hasta el final. Me quedo con eso. Otros partidos hemos destacado el aspecto defensivo y el otro día también estuvimos muy bien a nivel defensivo, con una defensa alta, pero me quedo el sábado con la cabeza fría, trabajamos muy bien psicológicamente y mentalmente al equipo contrario y la verdad es que tuvimos paciencia para generar muchísimas ocasiones. Uh -huh. Bueno, os grandes de momento non afrouxan, pero bueno, o Pescados Rubén fai os deberes, non? Mete esa presión. Sí, olvidado ya el partido que perdimos en Murcia, pues bueno, toca jugar estos últimos cuatro partidos. Empezamos por Leganés, ahora viene Ourense, otro partido difícil, y no queda otra que seguir luchando y ir a buscar los tres puntos y esperar. También nos sirve un poquito de base y de trabajo para la Copa, pero bueno, no le quitamos ojo a los equipos de arriba por si acaso se descuidan. Uh -huh. O equipo, bueno, pois o que o máis complicado ten dos catro que estades arriba aí con opcións de gañar a Liga, pero bueno, tamén é un pouco o que ten menos que perder, non? Pode afectar a presión nestas xornadas que quedan aos tres de diante? Hombre, a medida que se va acercando el final, está claro que no se pueden cometer errores. No sé si les podrá la presión. Yo creo que como a todos los equipos, cuando te estás jugando algo, pues bueno, ese puntito de presión que estás prácticamente obligado a ganar para no perder esa plaza que te da opción a ganar un título, pues bueno, se puede sentir. No digo que en este caso lo sientan ellos, pero desde luego que están ahí igual que el Burela, luchando por ganar un título de liga que bueno, es muy importante y sí, esa presión pues se acaba sintiendo. Bueno, agora toca un rival de entidade, como dis, non? O Ourense. Sí, ya nos conocemos, somos viejos conocidos, un derbi gallego que tiene su especial encanto. Un equipo que ahora mismo pues bueno, está con la plaza de la Copa asegurada y que únicamente pues bueno, con la derrota el otro día en casa prácticamente no tiene opciones a optar por esa quinta posición. Y un Burela que bueno, que tiene que seguir luchando. Va a ser un derbi bonito, dos equipos que van a proponer fútbol sala, que están preparando más Ourense la Copa porque ya no tiene acceso a la Liga, y que va a ser muy competido como ha sido estos últimos derbis. Bueno, Julio, pois moitas gracias por estar con nós en Xogo Bonito, a seguir metendo presión a eses tres equipos de diante do Burela na loita polo título. Muy bien, muchas gracias un saludo. Pois despois desa entrevista a Julio Delgado imos acabar o bloque de fútbol sala co que fixeron os equipos da base do Pescados Rubén esta pasada fin de semana, onde sempre Xove o filial masculino de segunda B perdeu 2-5 co Esteo. O filial femenino vai seguir adiante na Copa, está en semifinais despois de derrotar por 1-2 ao Vilalba. O Alevín A perdeu 2-4 contra o Ribeira en Vista Alegre, e o Prebenxamín reparteu puntos co Lourenzá 2-2. Imos falar agora de fútbol, imos empezar pola Copa Deputación e despois pois veremos o que nos contaba Oque, o adestrador do Porto de Burela Xuvenil, que como dicía na introducción, pois clasificouse para a seguinte fase a seguinte rolda, perdón, da fase de ascenso á Liga Galega. En Copa Deputación, a SD Burela de segunda autonómica, o equipo senior, gañou 4-1 ao Mondoñedo e avanza na competición provincial. Tamén o fixo así o cadete, tamén segue adiante no torneo do CAO, despois de golear ao Rivela a domicilio. Na vindeira semana vai recibir ao Castro. O infantil empatou co Vilalbés B, obtivo billete para a seguinte rolda, xogará contra o Lugo B. En Alevíns o B derrotou ao Sarriana B, xogará co Foz, mentras que o A pois vai comezar a competición, vai entrar en escena na próxima fin de semana, no seu caso, perdón, contra o Residencia B. En Prebenxamíns, o B caeu diante do equipo da Piringalla en Lugo. Nesa fase de ascenso á Liga Galega imos falar dese Xuventude Oroso 0, Porto de Burela 1, o gol de Borja co tempo engadido. Pois o Porto de Burela xuvenil conseguiu ese pase á penúltima rolda da fase de ascenso. Bueno, pois só lle quedan xa dous chanzos para estar na competición autonómica despois de bater ao Xuventude de Oroso nese partido que se disputou a campo neutral, no campo do Pino, perdón, da Coruña. Bueno, pois un pouco sui generis, un pouco extraña esa designación da Federación de campo neutral cando, bueno, pois os bureleses tuveron que facer un desplazamento de 2 horas e os xogadores do equipo coruñés pois un desplazamento de 20 minutos. O vindeiro rival dos bureleses tamén a partido único, tamén en campo neutral, neste caso en Ferrol, vai ser o Corme. Falábamos tamén hai uns minutos con Oque, o adestrador do Porto de Burela Xuvenil, sobre ese pase do Burela á seguinte fase. Boas tardes, Oque, benvido ao programa. Hola, boas. Bueno, como sabe esa clasificación? Perdón? Que tal sabe esa clasificación? Ah, ben, a verdad que ben. Sendo así, ao final, mellor aínda. Deixa mellor sabor de boca aínda. Foi cun un gol no desconto, non? De Borja. Sí. Bueno, como foi o partido? Cóntame. Bueno, o partido foi un partido así bastante trabado, con moito xogo directo e, bueno, máis a nivel defensivo que ofensivo, pouca combinación, pero bueno, creo que era o partido que tiñamos que facer e fixémolo e ao final conseguimos sacar adiante. Bueno, foi un partido no que solventastes unha adversidade, non? Que, bueno, pois este novo formato, neste caso xogou un poquiño contra vos, non? O formato de partido único, campo neutral, pero campo neutral un pouco situado máis ben cerca de Oroso, non? Porque eles creo que tiñan un desplazamento de 20 minutos e vos de case 2 horas, non? Sí, eles son concellos veciños, como somos aquí de Foz, e bueno, nós tiñamos o que tiñamos casi hasta Santiago. É un pouco, bueno, alí explícanche que é polas sedes, que se piden, que cada un as pide, pero bueno, é un pouquiño ridículo como nos tratan a Lugo en general. Bueno, tamén un pouco aproveitar que me fas a pregunta para deixar caer aí a crítica, porque, bueno, é dicir, métense na promoción 13 equipos de Coruña e 3 de Lugo. Os tres de Lugo seguimos adiante, de momento hai 6 de Coruña fora, o sea que tan mal nivel non creo que teñamos. Bueno, parece que lles apetece ter unha liga alí das súas cidades, Santiago, Coruña e Ferrol, e deixarnos un pouco fora de todo o tinglao. Residencia gañou, ascendeu xa á Liga Galega, Palas tamén seguiu adiante. Sí. Ademais tamén o cadete da Mila sigueu adiante, ou, bueno, ascendeu na eliminatoria directa, a Res infantil tamén, bueno, os dous que estaban tamén, que era Racing cadete, non sei quen eran infantil, tamén siguen adiante, polo tanto, a ver, creo que non haxa tanta diferencia co fútbol que tenen alí, pero bueno, a alguén parece que non lle interesa. que esteñamos, está claro. Creo que era a residencia tamén en infantiles. Bueno, como foi ese gol no desconto? Dices un partido moi igualado, supoño que moito respeto, moito incluso nerviosismo, medo entre os dous rivais. Como se decide o partido? Sí, bueno, o partido foi de moita intensidade, moito ritmo, pero bueno, xa digo, sobre todo a nivel defensivo, a nivel disputas e tal, eles tampouco arriesgaban nada en salida de balón, nin nada, nin facían nada de xogo combinativo. E bueno, houbo que estar aí a eso, e un pouquiño ao final, cando xa todo o mundo estaba pensando nos penaltis, xa estábamos un pouco a ver quen os tiraba, pois chegou o gol. Foi, bueno, non me acordo exactamente onde parte o balón, porque era un balón que parecía fácil para o porteiro deles, que estaba máis ou menos dentro da área, pero ao borde. Veulle un balón aéreo, colleuno un pouquiño a contrapé, quedouselle así como un pouco atrás, e deixouna caer, e apareceu por alí Borja pa meter o pé e facer o gol. A verdade que xa non se sacou nin de centro. Uh -huh. Bueno, vides de eliminar, eso tamén hai que dicilo, non só recoñecer pois a dificultade do desprazamento, vides de eliminar a un clásico das ligas galegas, non? O Xuventude de Oroso en fútbol 11, infantís, cadete xuvenís, a un clásico das ligas galegas. Sí, é un equipo que ten unha boa infraestructura, están traballando ben a base, a mí xa me habían comentado, e xa estaba eu tamén de seguilo, bueno, o ano pasado tamén xogamos en cadetes, e por aí. Sí, a verdad que, bueno, eu creo que é un bon mérito porque eles están aí pegadiños, no, a unha cidade grande, bueno, prácticamente extrarradio, e sempre hai máis posibilidade de encontrar xogadores e de, bueno, traballar mellor nese sentido. Bueno, creo que tiñan ademais un equipo bastante bon, con máis posibilidades que temos nós, porque eles se nutriron de catro cadetes para este partido que estaban xogando na Liga Galega, que están arriba ademais, e que lles deron eu creo que bon nivel. Bueno, entonces estamos contentos nese sentido. Uh -huh. Bueno, agora vén o Corme, non? Sí, o Corme é o que nos toca ahora. Tedes referencias deles? Bueno, algunha estou empezando a ter. A recabar, non? Pero máis complicado, está resultando máis complicado. No Oroso tiña máis, porque bueno, tin conseguido hasta algún vídeo, algunha cousiña. Do Corme estáme costando máis, non? Uh -huh. En este caso xa sabedes horario, campo? Sí, ahora pola tarde vai ser no campo da Gándara 2 en Ferrol, ás 6 da tarde o sábado. Uh -huh. Ás 6 da tarde o vindeiro sábado. Sí. Bueno, pois moita sorte ao que nese partido xa só quedan dous peldaños, non? Pasiño a pasiño, como se di, xa quitastes o primeiro, xa só quedan dous, a por ese segundo peldaño o sábado. Sí, a ver, con tranquilidade, esperemos ter outra vez a grada como estaba este sábado, animando e que o equipo esteña enchufado, como nos días grandes, digamos, que esta vez sí o estábamos. Bueno, estou bastante contento nese aspecto, porque por fin fomos unha piña de verdad. Bueno, pois a seguir xuntos, oxalá que tamén vaia moita xente a Ferrol a apoiarvos e moita sorte nese partido. Gracias, Oque. Vale, moi ben, gracias a vos. Pois damos por concluído o programa despois de repasar fútbol sala e máis fútbol. Volvemos neste caso non o xoves, senón o mércores. Xa sabedes que o xoves é o día das letras galegas. Imos adiantar o programa para que poidades disfrutar do festivo. Aquí estaremos ás 8 da tarde no 107.7, con máis deporte e máis xogo bonito. Ata mércores. Radio Burela, 107.7 FM.